Boa tarde e noite a todos e todas. Moitas gracias pola vosa presencia, autoridades do Concello, alcaldesa, concelleiros e demais autoridades que nos acompañades, socios, socias, veciños, amigos e amigas. É para nós hoxe un día certamente especial, un xoves de Reis porque el cambio local, e no que ao final está se demostrando que tampouco é tan grande, porque vai quedar moi cativo pouco tempo, dado que temos moitísimo máis material nos locales antigos ateigado en gavetas, sobre todo ferramentas e outro material de todo tipo, material fotográfico e demais. Para nós é un placer estar hoxe aquí, porque a pesar de que levamos 24 anos de existencia, que vamos a cumplir un cuarto de século, este inverno en concreto, fai 25 anos, 24 longos xa, xuntábamos unha serie de personas moi variadas, de distintas extraccións sociais, de diferentes, pero complementarios todos en canto a querer a unha idea común, que era crear un seminario de estudios para Viveiro para chegar precisamente a cultura a todo o mundo. Naquele momento, un momento difícil políticamente, unha alcaldía moi reacia que incluso creou outra historia en paralelo, que durou por sorte para nós, a pesar de que, xa digo, non tiñamos presupostos. Eu recordo o anterior cronista, que estaba no outro lado, que quedara no outro lado, como cronista, pois naquele momento chegou a decirme a mí personalmente: pero Carliños, para onde vades se non tedes presuposto algún, non tedes apoio institucional? Era verdade. Comezamos curiosamente, nunha peluquería da Xunta de Galicia que medía 6 metros de longo, escasamente por 3, e dali chegou un momento que tamén nos botaron. Tuvemos que buscar 2 locales alugados, 2 oficinas, e empezamos a singladura. Esa singladura porcelosa, pero como uns Ulises, nos botamos ao mar cun barco certamente con moitos remeiros e remeiras, pero cun barco moi feble. Pero estamos aquí logo de 24 anos. É difícil de contar, son moitas eivas, moitas victorias, tamén algunha derrota, pero estamos vivos. E, sobre todo, queremos donar este patrimonio viveiro. É certo que empezamos moita xente, que vexo moitas caras aquí, de socios e socias, que sodes os que mantedes a institución, e sin vos sería imposible totalmente manter o seminario, e decirvos que fomos pioneiros en moitas cousas. En moitas cousas precisamente a nivel Mariña e a nivel Galicia. Dos seminarios de Terraibero naceron outros 6 ou 7 seminarios, o de Melide, o de Chantada, o de Valadouro, etc. Cos nosos propios estatutos. Nós, tamén hai que dicilo, collimos a idea dun gran mestre, do outro fundador do Seminario Institutos galego, neste caso, nun Viveirense universal, de Lois Tobío, que está aquí, neste cuadro de honor, xunto con outros viveirenses universais. E Lois Tobío, naqueles momentos difíciles, díxonos textualmente, que a amistad que tiña Carlos e o resto do seminario é mellor ir sós, sin dependencia política alguna, pero sós, libres, co concepto de ciudadanía por diante. E a partir de aí empezamos a navegar. Curiosamente, a experiencia saleu bastante ben, a pesar das eivas. Con Lois Tobío estaba outra figura tamén viva, que era Leal Insua, do que hai aquí moita obra, sobre todo na parte de filoloxía, que está aí abaixo, e de outro tipo, hai unha obra importante, un fondo dele importante, igual que un fondo de Tobío e de Díaz Pardo, que Tobío e Díaz Pardo foron os padriños da primeira exposición inaugural do Seminario en San Francisco. Esta parte de aquí, gran parte dela, é de Tobío, igual que este portulano que tens aquí, de Viveiro, do século XVIII, da ría de Viveiro, da ría de Cedeira, de Ribadeo, é unha adoración expresa del, igual que o cuadro que está dedicado ao seminario. Tobío, que foi membro fundador e gran amigo. Igualmente, os Vilar Ponte, os Vilar de Viveiro, sin os fundadores das Irmandades da Fada. Hai unha sorpresa que despois contará Andrés, o presidente, deixo para él, e despois dos Vilar Ponte, por suposto, Pastor Díaz, o currículo máis importante que do Viveiro, unha persona hoxe en día esquecida, pero que non se pode esquecer en absoluto, hai que darlo a conocer. E, por suposto, Maruja Mayo, outra pintora universal, inda que en Viveiro outros moitos pintores, da altura dos Bufados, de González Peto, outros moitos. Maruja Mayo rompeu todos os moldes. Aquí está precisamente ela, nas playas de Chile, cando iba a ver a Neruda, nesta foto que ves aquí, como unha deusa recuberta de olgas, e con este cuadro da terceira etapa, que é a etapa máis socialista de Maruja Mayo, a etapa máis proletaria dela, que é a muller marina, que está inspirada precisamente nas vacacións de Beluso antes de partir para o autoexilio a partir do 36. É un cuadro moi referencial tamén.
Decirvos, ademais, que fomos pioneiros tamén en cantidad de actividades, exposicións de todo tipo, exposicións pictóricas, presentacións de libros, noites de luz. Ahora, evidentemente, hai outro grupo moi importante que son os negativos, pero nós fomos os primeiros con Xulio Villarino, con máis de 25 edicións, que se dicen rápido. Igual que isto, pasou co Mar Tradición e Cultura. Hasta nos roubaron o logo, curiosamente, a Xunta. O Mar Tradición e Cultura, o Mar de Cultura, 7, 8 exposicións, igual, que as bienales de Maruja Mayo. As dúas bienales de Maruja Mayo fixos os Seminarios de Estudos Terra e Meiro. As exposicións importantísimas, de imprenta e outras moitas tamén, con colaboración co Concello. Neste sentido, son moitos anos e unha, non vou a formalizar porque sería moi rollo. Simplemente, para ir rematando, decir que sempre tuve moi claro o non ser elitistas, que a cultura chegara a todo o mundo. Neste sentido, collíamos o facho do que foi o Seminario de Estudos Galegos en plan multidisciplinar, tocar moitas materias distintas, departamento de arte, departamento de fotografía, de literatura, de historia e, sobre todo, as xeiras por Viveiro, as excursións para catalogar. Daí naceu o libro das cruces e cruceiros. Hai outros sin publicar dos castros de Viveiro, pode haber outro das fontes, pode haber outro dos horros e muiños, etc. Son traballos realizados polo seminario, igual que a nivel urbanístico, uns máis rentables que outros, e ese é o motivo que non se publica, a pesar de que levamos 25 publicacións hasta o día de hoxe, que tamén son un número considerable. Igualmente, a cultura dicíamos que queríamos popularizala. Como a popularizamos? Precisamente escapando da idea primixenia daquela alcaldía que quería crear unha xerusía, unha academia de notables con silla marcada con nome de cada un dos membros ou membras, pero onde non entrara apenas Viveiro. Nos dixemos, hai que facer un ente democrático, un home, unha muller, un voto. Cada persona vota e ten dereito a opinar e a falar a favor ou en contra. Eso é democracia. E así naceu o seminario. E junto con eso, as excursións. O grupo de senderismo, outro dos grandes logros do seminario. Visitar Galicia, e todo o Estado español, e outros moitos sitios, os domingos e festivos, no seminario. Con guías onde hai, ou nós mesmos de guía, e tamén ao mesmo tempo que visitamos Galicia e vemos novos monumentos, iglesias e de todo un pouco, tamén aprendemos non solamente do que vemos, sino tamén da xente que participa nas excursións. Porque o mundo do traballo sempre un mundo de riqueza, un mundo amplísimo, un mundo que dá moitas vertentes, moitos puntos de vista distintos. E xa para rematar, simplemente recordar tamén os ausentes. Quero recordar neste caso a Fausto Galdo, fundador, que non está aquí, a Paco Ferreiro, secretario tamén importante do seminario, igual que Pepe do Oriente da Area, que tamén foi secretario unha temporada, Eugenio Baño, vicepresidente tamén desaparecido, e Luis Tobío ou Lerinso, entre outros, aparte de outros moitos socios que foron desaparecendo. Igualmente, non quero personalizar en nombres de directivas, darles as gracias a todos os directivos e directivas, porque son moitos que están aquí, estou vendo a Celso, a Quilino, a Martínez, a Mileón, Pepa Losada, Verónica López Prieto, Ángeles Veiga, que xa non está aquí debido a morte do pai, Xoan Neira, Elena Guas, Balbi López Santos, Chelo, que está enferma, tamén de directiva ahora mismo, Mari Carmen Otero, Suso de Correos, Xaime Oroza, bueno, que podo esquecerme seguramente de xente non quería facelo, Aquilino, Martínez que dicía antes, Xesús Oural, Abel, Anxo, Xulio Villarino, Celso Cortiñas que dicíamos antes, Suso Fernández de Correos, Antón, e moitos máis. A parte da directiva actual, con Andrés, con Vicente, con San Carlos, os mozos, que hoxe adolecemos de mozos, naquele momento tínhamos moita mocedade, había máis traballo, había máis presencia en Viveiro, xente como San Carlos que está aquí, como Ramón Travieso, como Alberto Yáñez, como Luis do Pico, Marcelino que está fora, etc. Es decir, 1001, todos somos necesarios, todos somos imprescindibles, e sobre todo pediríamos nos, en nome da directiva, que a partir de xa, que aquí colocaránse unhas mesas para estudio, a partir do día de hoxe, faránse unhos horarios como se poida, a colaboración vos é fundamental, tanto nas directivas, como reforzo, como para botar unha mão. Isto foi un esforzo decisivo, porque houve que trasladar todo do outro lado, houve que limpiar, pero están postas as bases para continuar. E non me enrollo máis, de hecho Andrés que vos explique unha novedade importante, porque, xa digo, é interesante todo isto.
que non poido ver moito, vou ser moi breve. Só vos pido que miredes para lá, todos. Este cuadro, acabamos de falar de Vilar Ponte. Todos sabemos quen é Vilar Ponte. Ben, este cuadro pintou no Vilar Chao. Vilar Chao é un fillo de Vilar Ponte, que se dedica a pintura, vivía en Coruña, e cando Luís Suárez era o mellor cidadán do mundo, un balón de ouro único que é español, fixeron unha encuesta en Radio Juventud na Coruña, sobre 9.000 votos, Luís Suárez quitou 2.000 anos, pero Vilar Chao quitou 6.000. Era con moita diferencia o personaje máis popular da Coruña. A donación foi de Naya, o fillo que foi o secretario o secretario da Real Academia Galega. Da Real Academia Galega. Da Real Academia Galega é o Concello da Coruña. Detalles, por exemplo, os que sodes futboleros, direivos que esta cara nos pode parecer conocida. Parece ser que é Loureiro, ou Lourido, que xogaba no Deportivo da Coruña. Estes son os pais de Naya. Xa vedes o cuadro, o tamaño que ten, tuvemos que sacar dunha parede, estaban nunha parede, unha sala grandísima, chaman os restauradores, cambiarme todas as partes interiores, e bueno, pensamos que merecía a pena, fuimos como balas, e cando nos deron a ocasión, collemos o coche, fomos para a Coruña a falar con eles, contratamos en 4 días, 5 días, estaba todo abonado, que non o cobraron, pero o gasto sí cobraron os restauradores. Os bastidores son moi cambiados todos. O cuadro non costou nada, pero montados sí, houve que traer desde a Coruña. E, bueno, isto é un pouco que vos vou contar, porque ahora deixolle a Vicente que remate a feina, porque é hora de tomar vinho. E depois se non sorteo non nos tempo. Antes de nada, coméntame, Carlos, que temos atrás unhas salas que non presentamos, pero nunha está a sala de acto, que somos de Viveiro, e logo temos unha oficina tamén alá. No futuro, pois, a parte onde vamos ir tomando vídeos ahora, que é unha parte amplia, o Concello vai non lá que instalar. Para facer un museo, pero un museo permanente, pero dinámico, é dicir, aberto para todo o Viveiro, non é noso, pero que sepades que vai haber sempre unha exposición permanente. Logo, o único que tiña que dicir agora para rematar, antes de deixar a palabra a señora alcaldesa, era decirvos que, xa que inauguramos, era bom empezar con actividade cultural antes da outra cultural, que vamos a crear un grupo de teatro, un obradoiro de teatro propio dos seminarios terreiros. Estades convidados todos e todas, xa hai 6 que se presentaron que xa hai tempo que dicen que queren participar, eu encantado. Vou ser o coordinador eu, pero podeis dar a nota San Carlos, que é o encargado do tema de socios, ou tamén Carlos e Andrés, ou a mí mesmo, para anotarse. No plazo dun mes vos chamaríamos para aquelas persoas todas que esteñan interesadas en que haxa un grupo de teatro, que é unha actividade, a veces nas escolas, pasamos pola escola, padecemos unha cousa, hai unha asignatura que se chama Artes Plásticas, que sempre falan de plástica e máis de música, pero está no proxecto non, na lei, que é outra actividade que ten que ser teatro. E aí por iso é que eu teño. Se vamos por Europa adiante mirando, afortunadamente, teñen digamos, a inteligencia de saber que non hai que rexeitar ningún outra, hai horario, non de sobra, pero hai horario para poñer tamén o teatro. Estades convidados e nada máis. Moitas gracias por a vosa presencia. A todos e a todas, por agradecer aos señores Carlos de Viveiro que nos has invitado a esta inauguración. O Concello de Viveiro tiña unha débeda co seminario en cuestión de local, levaba muchísimos anos intentando buscar unha ubicación. Sabemos que teñen moitísima documentación, moitísimos libros que están aquí, pero libros que non poden estar aquí por problemas de espacio. Bueno, pois, tivemos a ocasión de cederles esta parte do edificio comarcal. Bueno, Ora é a oportunidade para resaltar todo o traballo que levan feito durante moitísimos anos ese arquivo municipal, que é un dos máis importantes que ten o noso Concello, e tamén resaltar ese exercicio de generosidade que os señores de Terras de Viveiro vai a dar a todos os veciños e veciñas e incluso os visitantes para que podan ver esta biblioteca, para que podan ver a exposición fixa e, como non, pois dentro do Concello de Viveiro vai ter toda a nosa colaboración e todo o noso apoio. Moitísimas gracias.
se impresa, na parte de atrás, de forma pequeniños, a primeira parte que había vai estar dedicado á arte e a parte de hemeroteca, porque un dos proxectos frustrados foi a creación da hemeroteca, que figuraba dentro da creación, e tamén do museo. Pero o museo sí que vamos a ter unha sala de exposición, aquí. E entón, podemos ver aquí, igual que o Fondo Viveiro. O Fondo Viveiro tamén está detrás. Despois, podemos pasar para aquí, tomamos un viño xa, sin problema. Pero está dentro unha a casa, e vos, e nós, de todos nós. E dicir que andedes dun lado a outro sin problema.